Xa coñecedes a Javier, el un día estaba ali en Cuntis tomando unha cervexa, viu na neveira un imán cunha Torre Eiffel, el viviu en París durante anos cos seus pais e tivo clarísimo, este ano, na súa aldea de Soutelo, tiña que haber unha Torre Eiffel. E aí estades vendo como a construiu máis de 17 metros de torre de madeira que está perfectamente iluminada e que ora Javier pon a venda. Será momento de dicir por canto, non? Home, a ver, deulle a routada a Javier de facela e agora deulle a routada de vendela. Así que queremos preguntarlle onde e por canto a podemos mercar. Javier, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Bueno, Javier, podemos estar en Wallapop por 30.000 euros. Mi madriña, xa non me deixaches nin preguntarche. Wallapop por 30.000 euros. Arre, carai. Sí. Pero eu quero saber, antes de meternos xa en tema monetario, como é que a vendes? Porque mira que che custou traballiño facela, home. Bueno, pero os artistas queren vender as súas obras. É verdad. Eu, pois, tamén quería vender a miña obra. Por suposto. Javier, teño que ser sincero, teño aquí unha tablet, acaba de entrar un WhatsApp e dime un amigo, carai pa a torre, vai cara, ponmo aquí. É o que estás dicindo, non? É a túa obra, ti defende la capa a espada, 30.000 euros e o que faga falta, non? Ou hai posibilidades de rebaixa? A ver, vamos decir aquí a ver si... Nada. Non hai retranqueo por aí, nada. Nada. 30.000 clavaos. 30.000 clavados. Canto tempo che levou facela, Javier, para que a xente saiba o traballo que ten en riba, claro? Desde o 1 de outubro que empecé. Empezaches o 1 de outubro. Terminei hai 2 semanas. Mi madriña. Oiches, Javier, eu tamén me fago unha pregunta. Esos 30.000 euros custa a túa obra, pero como pensas que a pode levar esa persoa ou persoas que a merquen? Porque pesa é alta. Pero nese precio eu levo ya a donde queira. É dicir, 30.000 euros con transporte incluído. É montada no seu xardín, no ayuntamiento, onde sexa. O que faga falta. Transporte, montaxe e obra. Todo. Javier, pero se dis así parece que estás dicindo que vai pagar abondo. Como vai pagar abondo? Claro, se dis, eu fago o cargo onde faga falta, ten cuidado que nos ve xente de toda España, ti di que a mellor se fora de Galicia o transporte tens que pagar a parte, ou que? Home. Oiches, se teño que ir para Dubai, tamén será caro. Claro, é que hai que facer. Eu supoño que os 30.000 vai incluído o transporte en Galicia. Sí, home, sí, en Galicia. Vale, Galicia. perfecto. Ollo cuidado, ollo cuidado. Javier, ti xa tuveches hai algúns interesados? Xa hai xente interesada en mercarche a túa obra? Pois, se che diga a verdade, non sei, porque eso de Wallapop non levo eu, entón non sei. E quen cho leva? É un compañeiro. E non estás por aí, Javier, o compañeiro, para preguntar... No. Nada. Espera, a ver, non está por Para aquí. preguntar a ver se hai moita afluencia de ofertas aí, o mellor ya está, se subiron aos 35. Nada, non está por aí. Hai non sei como se lle dá, corazóns e tal, pero son todos nosos. Non lle des a ver se vas dar a vendido por 0 euros, non lle des, Javier. Estaremos moi atentos, Javier Loureiro, a ver como vai esta operación. A Torre Eiffel é maravillosa, é preciosa, e mira, o artista fai ben pedir o que faga falta. Grazas, Javier. Vale, gracias a vos. Unha aperta. Unha aperta, chao.